Ben, continuamos entón coa primeira sesión. A Primeira Guerra Mundial e a cuestión das nacionalidades, un fenómeno global. Coa primeira intervención, a primeira palestra, a cargo do profesor Ramón Maiz. Penso que Ramón Maiz non precisa moita presentación, para quen os poucos que non o coñezan ou coñezan pouco ou non o coñezan o suficiente. Direi, sinceramente, que é catedrático de Ciencia Política na Universidade de Santiago de Compostela, unha persoa con unha ampla lista de publicacións, con intereses tamén amplos e diversos, que abrangueron dentro dos primeiros estudos sobre o regionalismo galego no século XIX ata os últimos máis centrados na teoría política e tamén, digamos, nas teorías da nación, por citar un libro recente, citarei o da Fronteira Interior, tamén traducido en inglés, In a Frontier, coido que o título en inglés, pero que hoxe, dado que os seus intereses tamén abranguen a literatura, hoxe nos vai presentar unha visión diferente á visión, digamos, dos intelectuais que reflexionaron sobre o mundo que se estaba a descompor e tamén reflexionaron sobre a cuestión nacional, nacionalidade e identidade na crise do Imperio Austrohúngaro, Otto Bauer e Robert Musil. Profesor Maiz, ten a palabra. Pois moitas grazas pola invitación, que agradezo especialmente porque me permitirá a oportunidade de expoñer algunhas ideas en torno a dous autores unidos ambos por seren ambos os dous perdedores do movimento que levou ao crecemento dos nacionalismos de Estado e dos nacionalismos contra o Estado, as sucesivas guerras europeas, e ambos os dous perdedores, tanto porque Otto Bauer nunca conseguiu, malia a súa sofisticada elaboración da teoría da nación e do Estado federal das nacionalidades, que as súas ideas se levaran á práctica, mesmo polo seu propio partido, a socialdemocracia, no torrente da guerra. El mesmo pasaría a defender como mal menor o principio das nacionalidades, e Robert Musil porque fracasaría, neste caso non como intelectual en política, senón como novelista, ao ser, se di, incapaz, logo veremos por qué, de rematar a súa obra O home sen atributos, sen propiedades, Eigenschaften, podemos traducirlo mellor como cualidades ou propiedades. Por que ambos os dous? Porque ambos os dous proporei para o debate e a consideración dos asistentes e das asistentes ao simposio teñen algo en común que unha proposta que é a idea de nación como unha comunidade inesencial, unha comunidade nacional desprovista de esencia e de sustancia. Que isto se traducirá, como vemos, nunha visión moi de proceso, de loita, de pluralismo interior, que realmente é unha idea de nación minoritaria ante, precisamente, o crecemento dos esencialismos, sea desde nacionalismos estatais ou mesmo tamén reproducindo a mesma lógica monista de nacionalismos contra o Estado. Comenzarei por Otto Bauer, tomando como base a súa obra, por tantos motivos excepcional e de enorme valor, como tan pouco lida, a cuestión das nacionalidades e a socialdemocracia. A tal efecto, teñen vostedes diante pois un esquema da súa lógica argumental a que me referirei ao abordar a súa teoría da nación. O primeiro que sorprende en Bauer é que a súa proposta é unha proposta doble. É unha teoría da nación que se pretende, ao mesmo tempo, dunha banda explicativa, é dicir, que son as nacións, que son as nacionalidades dentro dos estados plurinacionais, como se forman históricamente, cal é a súa dinámica,
dimensión explicativa, e que desta dimensión explicativa deduce unha posición, así mesmo, normativa, cale podería ser unha solución de acomodación, de acubillo para as nacionalidades, a saída, no medio da crise do imperio, nomeadamente do imperio austrohúngaro, no que el traballa en Viena. Por tanto, esta é a primeira distinción. Non atopamos só un discurso xurídico de proposta, como en Karl Renner, por exemplo, o seu libro, El Estado e Nación, senón a vontade de explicar todo o proceso de construcción nacional, que logo veremos, e deducir de aí, de como se construen as nacións, e que tipo de identidade colectiva se pode agardar que sexan as nacións no mundo contemporáneo no que ele escribe, como se pode dicir de aí modelos de acomodación desas nacionalidades no que ele denomina Estado Federal das nacionalidades. O primeiro que compre subliñar é que, entre as moitas ideas herdadas sobre o austromarxismo e tamén Bauer en particular, resultan en exceso devedores da obra de Kant e do kantismo académico que estudaron na súa universidade. Sin embargo, unha lectura atenta da súa obra o que amosa é que o kantismo redúcese a dimensión normativa que antes aludía da súa obra, nomeadamente o feito en termos de autodeterminación colectiva nacional, veremos formulada como autonomía, e emprega o mesmo concepto que Immanuel Kant, Selbstbestimmung, entendida como autonomía, unha autodeterminación interna, veremos, e esa idea da individualidade das nacións e a súa obra na historia, diríamos así, en torno a unha subxectividade. Alén diso, o marco teórico central ben constituído non polo kantismo, senón polo materialismo histórico. E me apresuro a decir un materialismo histórico non determinista, non economicista. De feito, o que sorprende é que esta adopción, que ele adopta desde o comezo, e insiste, mesmo na obra original, como nos prólogos sucesivos que escribiría a mesma ao fío dos anos, esa idea de tratar as nacionalidades como un problema social desbotado anteriormente pola teoría marxista e minusvalorado, o leva precisamente a adoptar un esquema de grande complexidade, como el mismo tamén afirma, tratar problemas complexos con análisis complexas. Non esperemos, polo tanto, unha vulgata economicista baseada exclusivamente na determinación en última instancia das forzas de produción. Pola contra, o modelo extraordinariamente aberto, e aberto non só na perspectiva teórica, senón precisamente polo reiterado rexeitamento ao fío da súa obra dúas das teses fundamentais do materialismo histórico herdado. Primeira tese, o debecer das nacións, o superamento das nacións. Habida conta que non somente na teoría marxista sería contemplado o superamento do Estado, entendido como Aufhebung des Staates en Marx, senón tamén das propias nacións, debecimento nunha universalización da estructura social da man da transición do capitalismo ao socialismo. A súa tese é radicalmente contraria. Polas razóns que logo se verán, entende que precisamente en canto se produza a ampliación cultural da nación ás clases populares, non é de agardar o debecemento das nacións, senón precisamente o seu fortalecemento, só que noutra perspectiva ben diferente da nación herdada como patrimonio dunha élite burguesa ou nobiliaria noutras etapas da historia. Por lo tanto, en primeiro lugar, rexeitamento básico da tese do superamento das nacións. E, en segundo lugar, e estritamente vencellado a elo, outra tese sagrada do marxismo clásico, a tese das nacións sen historia, recollido de vellos tempos e das lecturas hegelianas. Recordemos que Engels formulara ao abeiro da Revolución do 48 aquela distinción entre nacións dotadas de historia e aquelas outras que
serían meros residuos e refugallos, ficarían sen propia historia. Son dúas teses que se discuten precisamente porque o seu modelo distanciase do marxismo clásico e atende fora de calquer economicismo, sosterei, a tres dimensións fundamentais, desde logo a dimensión económica, pero tamén a dimensión política e a dimensión cultural. E ambas as tres teñen a súa autonomía e inciden todas elas nunha análise moi complexa da nación, insólito no pensamento marxista, que dá lugar a unha grande apertura e, desde logo, a que se revise esa idea das nacións supostamente incapaces de posuir unha vida histórica de seu, como decía Engels, e esa distinción fundamental entre nacións históricas e nacións sen historia. Entende que nin as nacións supostamente sen historia deixan de ter a súa propia historia si se sabe leer precisamente no proceso de construcción nacional, non buscando un suxeito sustantivo requintado e acabado desde o comezo, senón a nación como proceso, que logo veremos, e, en segundo lugar, que mesmo as nacións supostamente sen historia, como se pode ver no espertar das nacionalidades, que é a súa tese fundamental, a vida conta de novas condicións económicas, políticas e culturais poden ganar o seu lugar na historia. Por lo tanto, non está pechado esa diagnose que é simplemente unha ollada, unha fotografía instantánea, diríamos así, Augenblick, nun momento da historia de Engels. Vinculado a esta perspectiva, temos o seu esquema que se pode albiscar neste gráfico sucinto e moi reductivo da complexidade da súa teoría, pero vemos como ese materialismo histórico de Marx, sorprendentemente, e algo que non se adoita subliñar, ao meu modo de ver o suficiente, é precisamente que se dá a man co evolucionismo de Darwin, entendendo dunha maneira moi creativa, desde o punto de vista político e intelectual, que as nacionalidades poseen mecanismos culturais e políticos adaptativos a novos contextos, o que fai precisamente que esa lógica evolutiva de adaptación ao entorno, sobre todo tamén de interacción entre a creación dunha identidade colectiva e o seu entorno social, político, cultural, deveña un aspecto fundamental. E neste caso non se toma directamente de Marx, senón, por certo, de Darwin, a quen, como é ben notorio, Marx mesmo incorpora no libro primeiro do Capital como unha das súas fontes fundamentais do visión do materialismo histórico, recoñecido explícitamente nunha nota a pé de páxina, esas notas de Marx que din moitas veces máis que o propio texto principal mesmo. O resultado, polo tanto, é que inicialmente partimos dun modelo canónico baseado no crecemento das forzas de produción e, digamos así, isto se traduce no cambio de relacións de produción, a súa vez traducido na estructura social, modelo clásico do materialismo histórico. Agora ben, o que extrae desta análise Bauer abandona pronto a dimensión puramente económica para traducirse política e culturalmente na construción das nacións. As nacións como espazos de clase, como espazos excluintes ao servizo da clase dominante en cada época da historia e dai, polo tanto, frente a esa idea do remanecimento das esencias nacionais, por exemplo, no campesiñado tan en boga na Europa do momento, el entende que a historia aberta, contingente, indeterminada sempre das nacións xógase precisamente na apertura, na crítica e na movilización contra esa idea de nación como comunidade cultural excluinte ao servicio dunha elite que interpreta e lee a cultura nacional, o seu relato, a súa historia, a súa narrativa mítico-simbólica. Esta é unha ampliación insólita no ámbito do materialismo histórico que presta un enorme interese ás análisis empíricas que realiza sobre diferentes casos, nomeadamente a nación checa, Bauer, que teñen un enorme interese.
Nesta perspectiva, agroma o que denominamos a nación como comunidade inesencial. Comunidade, polo tanto, en produción, aberta e contingente. E isto é así porque mesmo cando se incorporen conceptos para valorar a dimensión específica da individualidade de cada nacionalidade, posúa ou non un estado de seu naquela altura, no caso de Bauer, a idea de que a partir dunha comunidade cultural, recordemos, excluinte, porque é ao propio tempo unha comunidade de clase hexemónica, e mesmo despois da ampliación das revolucións burguesas, a propiedade dos medios de produción tradúcese tamén na apropiación da nación por parte dunha lectura determinada, entre outras moitas posibles. Decíamos, esa comunidade cultural dá lugar a unha comunidade de destino dese pobo que devén nación crecentemente e se traduce nunhas características comuns que el denomina carácter nacional. Evidentemente, compre subliñar axiña que frente a determinadas lecturas do carácter nacional, ou mesmo do destino nacional, en termos de Volksgeist, de espírito do povo que ven guiando a nación, dun destino fixado de antemán, baseado nunha esencia previa, algo moi distinto atopamos cando nos detemos polo miúdo nese concepto de carácter nacional. O carácter nacional, subliña Bauer, é, en primeiro lugar, sempre parcial. Toda comunidade de carácter é sempre relativa, non absoluta. E mesmo compite de cara a cada un dos cidadáns e das cidadás da respectiva nación con outras identificacións posibles. Hai unha pluralidade de identificacións e nada garante, ningunha esencia pode garantir que sexa a identidade nacional e non, por exemplo, a identidade de clase ou a identidade religiosa a que prevaleza, ou unha síntese entre elas. Comunidade relativa, pero nos di tamén comunidade que non é permanente. Insiste unha e outra vez sobre esta idea de que toda comunidade de carácter é modificable. Logo veremos en que sentido modificable. Veränderlich, di el constantemente. Mudable no ámbito, no decurso da historia. E, finalmente, e en terceiro lugar, esa comunidade de carácter non somente é parcial, relativa, en cambio, non permanente, sino que, ademais, non é homoxénea. Compre recoñecer a posibilidade de diversas lecturas o fío do proceso desa construcción. Como vemos, nada hai aquí, ni unha lectura espiritualista do espírito do povo que guía os destinos dunha nación, nin tampouco, non nos engañemos, dun materialismo que lee na base fisicista da raza unha suposta superioridade ou misión da nación. Daí decíamos a nación como comunidade inesencial. Nas súas propias palabras, deste xeito, así concibida, a nación non é para nós unha cousa conxelada, senón un proceso en constante devir. Ein Prozess des Werdens, un proceso de creación e de devir e de transformación. Por eso nos di a nación é o produto dun proceso sempre inacabado que se desenvolve de xeito continuo. Velaí unha das achegas fundamentais que non só desustancializar o concepto de nación, sino ademais atender precisamente ao seu resultado da historia contingente, entendida en definitiva a nación como proceso, e como proceso aberto ao devir da historia, o resultado das loitas, a quen gana, quen perde, quen impón a súa hexemonía nese relato o fío da nación. Por iso, frente a toda a teoría anterior, se di nunca a historia dunha nación pode darse por pechada. Non hai un momento no que podamos fixar o destino, o carácter, a índole, a orientación política da nación.
Decíamos que esta perspectiva central da comunidade inesencial da nación como proceso prolóngase no que el denomina o xeito darwiniano política evolucionista nacional, a atender precisamente a esa crítica do proceso doble que para ele se retroalimenta entre o Estado-nación e o seu monismo, un Estado, unha nación, unha lingua, e a propia idea de nacionalidades contra Estado-nación que reproducen a súa vez, invertindo os termos, o principio de unha nación co seu Estado, no seu territorio e unha lingua. De tal xeito que a lóxica subxacente, ao seu modo de ver, é a mesma. A vida conta de que a nación, como comunidade plural, como comunidade inesencial e como proceso, se vai abrindo, producto das loitas, ou, no seu caso, pechando, hai unha dimensión clara. A superposición política, e observemos como os elementos económicos e os elementos culturais, comunidade cultural, se amplían a un terceiro elemento político, da man precisamente da superposición insólita nun marxista das loitas nacionais como loitas de clase e as loitas de clase tamén con unha dimensión nacional en cada país. E é precisamente a ampliación da comunidade nacional, a loita pola inclusión das clases populares e nomeadamente no seu tempo e o seu modo de ver da clase traballadora, aquí fai precisamente a xénese desa comunidade cultural ampliada e leva a prestar atención ás minorías nacionais. Porque se algo sorprende non é somente a idea da nación como proceso e a nación como pluralidade de lecturas e de hexemonías políticas, senón tamén a atención derivada do seu contexto da época, a non correspondencia entre fronteras territoriais e minorías étnicas, producto das migracións masivas, da crise do nacemento do capitalismo, da crise do imperio, das limpezas étnicas, dos xenocidios, é imposible aillar un territorio e facer un aclarado étnico no que o soño imposible do principio monista das nacionalidades levara a que la ecuación feliz dunha nación, un territorio, unha etnia, unha lingua. A apertura, por eso digo que as ideas, mesmo fracasadas, a veces son de relevo para pensar o presente, en este caso, como nunca, esta atención ás minorías nacionais, pero tamén aos refuxiados, constitúe unha apertura central que levará, como veremos, a desbotar o principio territorial puro da man do vello principio das nacionalidades. Esta dimensión, este entendimento das nacións como proceso, tradúcese, decíamos antes, nunha dimensión normativa. Cal é a alternativa? Ao seu modo de ver non pode ser o principio das nacionalidades na súa lectura tradicional, do mesmo xeito que Bauer non rexeita a idea de nación, sino que reformula e entende que compre incorporar a idea de nación previamente reformulada, é dicir, non se pode prescindir tamén que ele chama un internacionalismo ou cosmopolitismo inxenuo da dimensión nacional que ten futuro, e aí se libra parte do futuro das clases populares, non é prescindible, tampouco é prescindible precisamente nesa comunidade cultural nacional ampliada, a reformulación que lle vai impulsar, premer sobre a nación a chegada das clases traballadoras. Loita de clases, decíamos, e loitas nacionais están dando lugar a diversos niveis de comunidades culturais ampliadas. Por eso, a saída, a seu modo de ver, non pode ser a creación de tantos estados como nacións, obxectivo normativamente non desexable, pero, sobre todo, desde o punto de vista empírico, imposible a vida conta da non correspondencia no mundo no que se desenvolve centroeuropeo de territorios limpos, habitados só por unha nacionalidade, a mistura e o problema das minorías, mesmo minorías que controlan territorio, resulta que acaban sendo máis minoría que nunca no seu propio territorio, a Cisleitania, por exemplo. El deduce de aí precisamente a atención a ese pluralismo interno e a necesidade de abandonar o vello soño de un Estado, unha nación, unha lingua
un territorio. Daí esa crítica ao principio das nacionalidades, daí a súa crítica tamén á visión centralística atomística. Non só se rexeita o centralismo atomístico no sentido de que o Estado se relaciona directamente con cidadáns, que era o soño liberal, pero tampouco a idea de que nun territorio hai únicamente unha Gemeinde, que non é casual que o propio Fichte traslade finalmente ao vocabulario da Igrexa, denominando a comunidade nacional como unánime totalidade orgánica, finalmente como Kirche, como Iglesia. Cal é a alternativa? Nin o Estado nacional centralista, nin os novos estados, a súa vez tamén monistas, unificados en derredor dunha etnia, senón empregar a tradición desa monarquía peculiar, desa monarquía, diríamos así, imperial e real, veremos como emprega isto Musil, para sobre ela dar acubillo a un Estado federal, pero un Estado federal das nacionalidades. Entende que ese Estado federal das nacionalidades é o resultado de trasladar da man dese vocabulario kantiano que decíamos antes, a autodeterminación das nacións, ao Selbstbestimmung das nacións, cara justamente a unha autodeterminación interna, non como novo nacemento de infinidade de estados na procura da súa limpeza étnica interior, senón de buscar acomodación e dar complexo acubillo dentro dun Estado federal, diríamos hoxe, plurinacional, a partir desa realidade en declive do imperio. Daí precisamente ese concepto de autodeterminación interna entendida como autonomía. E compre precisar tamén que, en contra das lecturas tradicionais que, xa decíamos antes, ven Bauer como un culturalista, a tradición marxista de Rosa Luxemburg a Lenin, esta é a lectura máis frecuente, cousa que, como xa vemos, é insostible, a vida conta do tecido político no que se basa, pero tamén aquí se quixo ver a autonomía como mera autonomía cultural, e de feito abondan debates mesmo contemporáneos nos que sorprendentemente a autonomía entendida como autodeterminación interna se entende como autonomía cultural. Nada deso é o que se postula, a vida conta que constantemente Bauer insiste na dimensión de autogoberno político, entendendo que o Estado federal das nacionalidades ten que ter competencias mínimas a nivel, diríamos, do colectivo, aquelas materias en común, pero que cada comunidade nacional ten que desenvolver, por suposto, a súa cultura, a súa lingua, atendendo, como veremos logo tamén, a un doble principio de territorialidade e de personalidade, pero, evidentemente, como autogoberno político sustantivo. A súa lectura é unha lectura, a si mesmo, e sempre insistindo, democrática. A idea de que esas unidades non poden dar lugar a un novo autoritarismo a escala reducida, senón mediante os mecanismos de representación e de sufraxio universal dentro das nacionalidades. Este é o concepto de autodeterminación interna como unha autonomía de sólido autogoberno no seo, eso sí, dun proxecto colectivo que non implique esa loita infinita partición en que de estados cada vez máis pequenos ca súa nacionalidade no seu territorio. Desde o punto de vista da súa perspectiva, da loita social das clases traballadoras, entende que eses grandes espacios europeos non son espacios económicamente superiores, senón que son espacios políticamente máis acaídos para levar as loitas polo sufraxio universal, pola extensión da democracia e polos dereitos sociais que leva a clase traballadora do seu tempo. Daí precisamente o fundamento dese intento, finalmente fracasado, de manter e construir un Estado federal das nacionalidades. Finalmente, decíamos, isto non se pode traducir no principio tradicional territorial. É o que leva ao fracaso, a vida conta da imposibilidade dun mundo ateigado de minorías e na proxección futura dun capitalismo crecentemente, diríamos hoxe, globalizado. Os tránsitos e as migracións farán en todo momento que as minorías teñen que teren os seus respectos, os seus dereitos,
haberá resultado das guerras, haberá refugiados e, polo tanto, o principio territorial ten que ser non abandonado, como tantas veces se di tamén pensando en Bauer, senón articulado con principio de personalidade, con particular mecanismos complexos, non só para crear un estado de nacionalidades, como Estado Federal das Nacionalidades, basado na unidade e diversidade, no autogoberno e no goberno compartido, senón que compre tamén que dentro de cada unha destas unidades prevaleza a democracia e prevalezca o respecto ás minorías. Este é o seu modelo. Daí, precisamente, o deseño que participa, comparte con Karl Renner, por exemplo, de establecer unha articulación entre principio territorial que articula diversos estados das nacionalidades, pero dentro das nacionalidades a garantía das minorías dos seus dereitos lingüísticos, culturais, establecendo sistemas de representación e mesmo a opción personalizada e voluntaria de cada cidadán, non unha adscripción étnica, racial ou lingüística, senón voluntaria de cada cidadán. Hai dai precisamente esa articulación e esa tensión que daría lugar xustamente a un proceso no que se abrirían camiño as loitas dunha dimensión nacional que, lonxe de entenderse por periclitada, se interpreta en todo momento como unha dimensión capital das loitas sociais, pero ao propio tempo nunha perspectiva de comunidade inesencial, aberta e en permanente proceso, e proceso quere decir de loita política por, diríamos hoxe, unha sorte de significante flotante ao que compre lle dar o seu sentido e a súa principio de hexemonía ao servizo de que clases e de que intereses e de que discurso nacional está. É unha chega, penso que extraordinaria, que desbloquea a posibilidade de pensar desde a tradición marxista algo, en principio, esotérico a esa propia tradición e algo que mesmo vulnera un último determinismo económico do que sempre adoeciu a teoría marxista. Ficaría como unha achega non escoitada, como un discurso orfo de destinatario, pero así é todo, no mundo actual ten algo que decir estas propostas e estes conceptos porque permanentemente asistimos á reinstauración desa idea de nacionalidade como comunidade pechada. Pasemos agora brevemente ao segundo e, se cais, sorprendente momento que quero abordar, que é a idea de nación en Robert Musil. Na súa obra Homes en propiedades e tamén en algúns artigos que foi escribindo canda esta elaboración. Insistirei aquí en tres elementos básicos. Primeiro, na relación entre novela, modernidade e nación. Da novela como correlato da modernidade, só que a novela realista. E precisamente o desafío de Musil de establecer, por certo, canta outros autores, así chamados modernistas, pero adiantar precisamente a ruptura de moito dos elementos e das creencias e das certezas que posuía a novela realista na súa formulación básica do Bildungsroman, fundamentalmente. En segundo lugar, como isto se traduce damando o personaxe central da novela de Ulrich, justamente na crise da identidade contemporánea que leva máis alá dunha identidade moderna para adentrarse en tensión con que, andando o tempo, veríamos nas análisis do postestructuralismo e do postmodernismo. E, en terceiro lugar, como todo isto se traduce na nación, unha nación desprovista dos seus fundamentos e unha nación tamén que constitúe o eixo central da novela. Hai unha mutua remisión entre a construcción da identidade de Ulrich, o personaxe, e realmente a trama da acción, a famosa acción paralela, que desenvolve justamente a vana pretensión de dotar ao Imperio Austrohúngaro un sustituto do emperador. Buscar, eso é unha esencia nacional para este imperio de Vicente. Non insistirei moito na primeira parte, é ben coñecido que, por decirlo con Magris, a novela non expresa o mundo moderno. A novela é o mundo moderno. É un elemento central que acadará, pois, diríamos, en palabras de Hegel, aquela
prosa do mundo, pois esa expresión e construcción. En que sentido fundamental? Penso que aquí a modernidade é clave e a detectou no seu día magníficamente Lukács na súa teoría da novela. A forma novela parte da constatación de que o sentido dunha historia non está dado de antemán, senón que compre construílo. E esa construcción do sentido é a que comeza a traballar no tránsito que va do realismo ao modernismo na novela, precisamente porque crecentemente os personaxes non serán quen de reconstruir o seu destino, de lle dar e fixar unha identidade concreta. E esa é a aventura que atopamos con Leopold Bloom no Ulises de Joyce ou, se cais, por poñer un exemplo máis próximo, o Riobaldo de Gansetao, Veredas de Guimarães. Esta é a fazaña da procura de identidade, pero dunha identidade que crecentemente se mosa imposible. En ese sentido, esta perspectiva da modernidade se dobla inevitablemente cada nación. Non insistirei como esa novela realista forma parte da dotación de sentido a uns personaxes que se moven nun contexto individual, digamos así, no Bildungs Roman e a procura da súa propia identidade. Pensemos no Wilhelm Meister de Goethe, por exemplo, esa construcción, digamos, esa autodeterminación individual, ese Bildungsroman, a construcción da propia identidade do suxeito mediante os traballos que dá precisamente facerse eco da máxima de Kant, sapere aude, atreverse a pensar e a vivir por un mesmo, en definitiva. Pero nesa perspectiva agroma crecentemente unha dimensión colectiva. E os personaxes se desenvolven nun contexto espacial e simbólico que non é outro que da nación. De Anderson a Terry Eagleton, nomeadamente a Franco Moretti, se ten insistido nesta dimensión do cultivo da Englishness ou da procura, por exemplo, desa dimensión colectiva, espacial, territorial na que se desenvolven os personaxes, e iso non é só un entorno xeográfico, é un entorno tamén simbólico, político, e dai esa expresión de Franco Moretti de que a novela é a expresión do Estado nacional, a construcción dunha identidade que é personal, pero por detrás, como telón de fondo, circula tamén as pretensións. Toda a novela moderna, mesmo na que pode parecer máis naif, Jane Austen está detrás en concepto de Englishness, de producción dun horizonte colectivo, que é a nación. Isto, sin embargo, ten con unha excepción, e o que podemos chamar a excepción austríaca, por decirlo tamén con Magris. Excepción austríaca, por qué? Porque o que era un país atrasado na evolución do capitalismo industrial e que está sufrindo precisamente esa transición onde se superpoñen as loitas tardofeudais, a chegada do primeiro capitalismo, o proceso de industrialización absolutamente desigual en todo o territorio, que leva, por certo, como suliñaba Bauer no comezo, a vincular as loitas sociais e de clase cas loitas nacionais, porque un dos elementos fundamentais era a desigualdade social e económica entre os povos, as etnias, as culturas. O caso é que nese país producese por vez primeira un atisbo da primeira grande crise da modernidade. O finis Austriae, Austria infélix, penso que debe ser leída xustamente como un adianto de desenvolvimentos intelectuais da man xustamente dese fenómeno que é a cidade de Viena, tamén analizada por Musil na súa obra, nesa modernidade, esa velocidade, nesa pluralidade de linguas, culturas e etnias, a aparición dun horizonte diferente no que se produce simultaneamente o que é unha certa e importante desintegración do tecido social, non só o problema das nacionalidades, senón das loitas sociais,
posta en primeiro plano das identidades individuais e colectivas, desde logo, finalmente, da propia novela. Novela antinovela que acada, no caso austríaco, pois, da man de autores como Joseph Roth, ou, en menor medida, Stefan Zweig, ou máis tarde von Roederer, von Retzori, desde Austria, pero que tamén ten en Miklós Banfi, por exemplo, no caso húngaro, o seu relato da caída do imperio. Sin embargo, hai maneiras ben distintas, se me permiten un segundo, de abordar esa crise do imperio, ese finis Austriae, que van moi lonxe daquela metáfora, penso que infeliz, daquela idea, pois, do apocalipse, Apocalipse Joagé, Apocalipse ateigado de felicidade, desa multiplicidade, de riqueza, que a veces cunha certa nostalgia se tinse pois, a caída do imperio. Propoño brevemente facer un pequeno exercicio e lles vou ler 3 fragmentos de 3 novelas de Rego para ver esta relación entre novela, identidade e trasfondo social e por cabo da nación. O primeiro di así: foi a idade de ouro da seguridade. Naquel vasto imperio, todo ocupaba o seu lugar, firme e inmutable. Ninguén pensaba nas guerras, nas revolucións, nin nas subversións. Todo o radical e violento semellaba imposible naquela era da razón. Segundo fragmento. Foi entón cando de pronto vin o meu mello amigo Franz. Tiña 32 anos, san, espilido, mozo, forte, cheo de talento, pero estaba ali, no centro da capital do mundo, sen saber que facer. Non tiña profesión, nin amor, nin alegría, nin esperanza, nin patria, nin ambición, nin siquera egoísmo. Ninguén no mundo era tan superfluo como il. Tercer fragmento. Naquela altura, non soamente tiña aumentado a aversión moral contra os concidadáns até constituir un verdadeiro sentimento colectivo. Había algo máis, a desconfianza fronte a un mesmo e o propio destiño. Tiña acadado a dimensión dunha fonda certeza, dun espazo baleiro e invisible no interior do cal atopábase a realidade, como unha pequena cidade dun xogo de construcción para nenos, abandonada definitivamente pola fantasía. Respectivamente, Stefan Zweig, O mundo de onte, Joseph Roth, Fuga sin fin, Robert Musil, O home sin atributos. Observemos que existe unha transición da bella nostalgia do imperio como época da seguridade, a idealización do mundo e dos tempos idos, para unha perspectiva de nostalgia, pero centrada xa no devir de Franz Tunda, que abandona en Flucht ohne Ende, unha novela fantástica de Joseph Roth, e recorre as diversas partes do imperio, o fío da guerra e atapa por non atoparse, non solución o seu problema de identidade, porque tamén o problema de identidade colectivo, e finalmente a reflexión brutal de Musil, no home sen cualidades, daquela idea da identidade como un espacio baleiro. E isto a que nos leva precisamente a poñer en relación. Do punto de vista estilístico, teñen vostedes diante como aquí se adiantan no cadro número 1, esa tensión entre modernismo e posmodernismo en Musil, onde Homes en propiedades, como vemos, se alinea justamente con esa noción dun presente atemporal, nesa desconfianza das comunidades esenciais, tamén dunha identidade perfectamente radicada e pola contra en posicións de suxeito distintas e plurais, é dicir, unha nova visión descentrada, diríamos tamén heterónoma da identidade, que se prolonga non só sobre a identidade colectiva, senón tamén, finalmente, sobre a nación. Esta idea de un ser humano en procura do seu relato, e o relato de Ulrich, que non atopa sempre,
poderíamos dicir case nunca, un asideiro non fai nunca pé en toda a novela, e iso se verque na procura de diversas alternativas individuais, a ciencia, a metafísica, o amor, a relación incestuosa ca súa irmá, unha procura febril en búsqueda de si mesmo absolutamente imposible, condenado ao fracaso, pero sempre alentada, e isto é moi importante en Musil, non desa perspectiva da decadencia, senón da posibilidade, do sentido da posibilidade, que el contrapón permanentemente ao sentido da realidade. As cousas poderían ter sido de outro modo. É dicir, non é unha novela decadentista, sino unha novela de búsqueda e de aposta, precisamente porque esa crise da modernidade proporciona entende ele aos seres humanos por vez primeira ese sentido de posibilidade, fala constantemente de Möglichkeitssinn, no? De sentido de posibilidade, non da mera Wirklichkeit que se impón sobre o destino. Esa idea precisamente dese home sen propiedades, que é un home sen propiedades, lle pregunta unha das personaxes centrais, Clarice, nada, absolutamente nada, nichts, eben nichts, eso en concreto estás, nada precisamente. Deses 6 millóns. Esta idea da porética do eu e deses fundamentos ecoa na perspectiva colectiva da nación justamente ca imposibilidade dun Grund, diríamos así, dun Naturgrund, por decirlo con Marx, ese fundamento esencial para o individuo moderno no medio dos cambios que se avecinan, cambios non somente no que ten que ver na mudanza das relacións económicas, sociais, personais e psicolóxicas que ten a modernidade, senón un elemento fundamental que se adianta na novela, que é a velocidade, ou mellor dito, a aceleración do cambio, a aceleración, velocidade cada vez máis rápida que se ve o personaxe desa súa fiestra na súa casa nas rúas de Viena, o tráfico dos vehículos, os ferrocarriles, o fume das fábricas, todo ese novo mundo que fai que somete a unha tensión, a procura dunha identidade que se diversifica e que, evidentemente, dará lugar a expresións novelísticas como a morte de Virgilio de Hermann Broch, pero aquí se traduce nese personaje de Ulrich, ese verque tamén sobre a procura posible dun destino colectivo. Decía antes, o interese do home sin atributos é que se dobla este discurso tardomoderno sobre a reflexión da construción dunha identidade individual, o que Blanchot chamaría pois ese un ser humano que esa idea del que el quen, é dicir, calquera, tamén retomada posteriormente por Agamben, esa perda de fundamentos, esa potencia que non se traduce en actos, sino que é permanente apertura e indeterminación, se articula directamente ca idea de nación como proceso e de múltiples comunidades que pode verse reflectida no gráfico que teñen a súa disposición, que precisamente o gráfico 2. Obsérvese a pluralidade dos diferentes personaxes que aparecen por a novela, cada quen dotado da súa visión da nación ou de solución da man desa acción paralela. Decíamos antes, o argumento é unha acción paralela que tenta de dar un sentido e buscar unha identidade común para o imperio, pero da man deso se desenvolven as diferentes visións de nacionalismo, comenzando polo propio impulsor da idea, o conde Leinsdorf, que representa esa idea de nacionalismo feudal alemán, da man do imperialismo netamente alemán, ou personaxes como Arnheim, que representan pois a visión burguesa capitalista do colonialismo e do imperialismo. Temos toda unha personaxe feminino de Diótima, por exemplo, que representa pois, a visión da Bildung, do nacionalismo cultural, sucesivamente, até a propia Leo Fischel, o nacionalismo liberal, cada personaxe na obra, e por eso a idea de nación articula máis alá de como adoita lerse habitualmente, que é como a crise do individuo moderno e a procura da identidade, a tamén a dimensión colectiva da nación. Esa pluralidade de alternativas que Musil, sin embargo, vai recorrendo e desmontando a idea de Heimat, de Vaterland, de comunidade cultural, de raza, de masas, vai recorrendo unha tras outras as diferentes, diríamos así, mitos da nación sustancial e esencial, construindo esa idea contra
un falso nosoutros nacional. En 1921 escribe nun dos seus ensaios que acompañan ao traballo na obra inconclusa, un nós falso. O verdadeiro nós é este. Nós non somos nada os uns para os outros. Volvemos unha vez máis a esa idea de Baleiro, a idea de, nos seus propios términos, de nación quimérica, a nación como Einbildung, esa idea de quimera, producto da nostalgia. Esa comunidade inesencial, a necesidade recoñecida de acudir e formar unha comunidade cultural, de ter unha dimensión tamén non somente dun eu, senón dun nós, sin embargo, é analizada cunha enorme precisión crítica das diferentes tentativas nacionalistas e, en definitiva, tamén aquí atopamos, por onde comezábamos, a postulación dunha nación inesencial, dunha comunidade non dotada de fundamento, de grund, na que non é posible aquelo que Herder practicaba afanosamente, que era das Festeland, esa terra firme na que facer pé. Pola contra, a constatación na nación como proceso de Bauer e na nación misturada de enfrentamento entre nacionalismos de Estado, do panxermanismo, da acción paralela e dos nacionalismos que tentan enfrentarse a él na obra de Musil, trasunto dese personaxe de Ulrich perdido entre identificacións individuais e identificacións colectivas, está pechado. Non hai terra firme, imos a toa, e esta é a mensaxe destas obras dunha nación en proceso como comunidade dunha banda necesaria de un compartir nos outros colectivo da man de mitos e de cultura, pero, outra banda, comunidades plurais, abertas, contingentes, e sempre en precario. No mundo no que se vellan retornar as vellas certezas en procura dunha terra firme, dunha raza, dunha superioridade cultural, se cais a lectura destas obras sexa máis convinte que nunca. Moitas grazas.